a estos De doutros. unha experiencia que tuve Os cando era un crío, contaba. cando era un crío na taberna de Noia en Verdía, era un crío que meu pai levábame pa alí, iba a traballar a Verdía, que tiña oficina alí na taberna. Fíjate ti. A taberna é a mesma que hai agora? Non, era a parte de arriba. Na parte de arriba desa. Esa taberna Na mesma fíxose casa, hai na mesma pouco. casa, Bueno, fíxose, é a mesma casa, pero a taberna era subindo para arriba, a vella arriba. Entonces me acordo que era un crío, Bueno, pois mandou a rejaña. era un crío e dous señores, non sei quen eran, eu daquelas non conocía, e tuveron máis de media hora cantando, bueno, cantando, dándolle a rejeifa, e un bomba, e un bomba, e un bom, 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 e non paraban, cara. Pero improvisando todo. Todo, todo. Home, estaban de tazas, carallo, que non estaban, non tiñan panfleto ningún. Daquela non había papel. E ti acórdase tamén de eso de ver regueifeiros? No, eso acordo, sí. Sí, o que pasa que daquelas empezaban a cantar porque xa tiñan dúas. Pero antes era a música que había, mijiño. Había que cantar, e cantábamos, e pasábamos mellor que agora. Brr, agora é un aburrimento. E que cantábades? Cántanos unha, a que máis se gustaba? Cantábamos, íbamos ao baile, e ao que acabamos de bailar, xuntábamos todas, e veña a cantar. E íbamos alá á festa, a Santa Bárbara e á festa. E íbamos ao baile. Bueno, o que se podía, sabes? E resulta que tocaba a música, e tocaba a música. E enseguida o que se paraba, ala, xuntábamos todos. Os mozos non. Bueno, algún vello tamén, o vello estaba por alí. Pero bueno, os mozos, non sei cantar. E puñamos a cantar eu máis el, pois a música, tardaba moito de tempo en volver a tocar, pois coitado o señor e Para escoitar a este que cantaba eu cantaba ben, pero, como el era Pero cal era que cantabades? El cantaba, sabía canta canción había. A rianxeira ou que Todas, que cantaba? todas rianxeira, malo que non era rianxeira. Todos me din que me case, todos me din que era ben, todos me din que me case, pero non me din con quen. Todos me din que me case, pero non me din con quen. Se souperas que con cantar que te había convertir, cantaba toda la noche y dejaba de dormir. Cantaba toda la noche y dejaba de dormir. Chamáchesme trubisqueira, erva que o gando non come, vale máis ser trubisqueira que muller dun ruin home. Vale máis ser trubisqueira que muller dun ruin home. Máis nova que a min, vella, que a min. Empezou a cantar e quedaba sin alento. E tiña 18 anos, ou 19, ou por aí tiña. Pero iso é, nace cada un, non sei. Claro. En verdad, nace cada un. E con máis María, eu a outra miña irmán. Sí. E resulta que dicían os patróns como, bueno, como eu ou máis, outros máis novos, 70 anos ou 80, e dicían: "Cantade, cantade, que alo menos mentres que cantades vós, estamos escoitando." E dixo: "É que é que escoitades?" Pois escoitámonos cantar, que alo menos así á beira da noite sonaba tan ben, sonaba, Claro, daquela tiñamos vovó, non había nada máis. e sonaba de maravilla. No, no. Cántalle Como esta. te colla no prado, como te collín máis veces, heiche de meter no corpo erva para 9 meses. Heiche de meter no corpo erva para 9 meses. Bueno, iso bueno. No, pero cántalle esta que é bonitiña. Esta. Cantador, cantadoriño, cantador, cantadoriño, o que cheva o cantador ha de ir cantar ao muiño. O que cheva o cantador ha de ir cantar ao muiño. O muiño outro sitio.